A aposta do Porto de Vilagarcía por recuperar os cruceiros non puido ser máis exitosa. Os buques levan anos atracando na vila e superándose en cada edición. O peche desta tempada de cruceiros deixa de novo cifras de récord. 5 buques con preto de 3.800 persoas. Este ano viñeron 5 cruceiros, iban a vir 9 ao principio, despois un quedou para o ano que ven, outro cancelou, despois canceláronse 2 por mal tempo. Un destes foi o Sirena estes días, que, como digo, traía máis de 1.000 personas e, polo tanto, entre tripulantes e pasaxeiros hubo casi 3.800 personas que estuveron en Vilagarcía, non? O punto álxido deste éxito sucedeu hai unhas semanas coa visita do cruceiro o Marina, un buque que por primeira vez atracou en Vilagarcía con máis de 1.000 persoas. Pero realmente tuvemos un barco con máis de 1.000 personas, por lo tanto foi tamén un dato importante, un dato histórico para nós, non? Como foi outro día o atraque do Marina e suspendeuse tamén agora o do Sirena, que estaríamos a falar de outras 1.000 e algo de personas entre tripulantes e viaxeiros, non? Por lo tanto, estamos a falar de números que realmente, creo que están dando fruto, resultado do traballo que se está facendo, non? Estas cifras supoñen tamén un importante pulo económico para Vilagarcía, xa que, aínda que os visitantes poiden facer excursións, as tripulacións mantéñense na vila. Datos significativos, estamos a falar a mellor de 1.700 persoas de tripulacións que pasaron este ano por aquí, pois isto realmente xa se quedan en Vilagarcía todos, non fan excursións, por lo tanto compran en Vilagarcía, visitan Vilagarcía, consumen en Vilagarcía, por lo tanto eu creo que é moi importante o traballo ese que estamos a desenvolver e que cada vez acheguen máis cruceiros, máis visitantes cruceiristas a Vilagarcía. Dende o Porto consideran que as claves deste éxito son dúas: traballo e localización estratégica de Vilagarcía e do Salnés. Primeiro o traballo da xente que está aquí, evidentemente, e despois a situación, a ubicación do porto, que é o que vendemos nos. O Vilagarcía é un porto de Santiago de Compostela, non? Por cercanía, por todo, e polo tanto é o que tratamos de vender, non? O porto de Santiago de Compostela, porto de Compostela e Vilagarcía, e a partir de aí pois estamos a moi poquilla distancia de calquer punto. Segundo o Porto, unha das cousas que máis fascina aos visitantes é entrar no interior da ría da Arousa, resaltando as súas vistas, pero tamén as bateas, pouco coñecidas fora da nosa comunidade. Dende o Porto xa traballan as visitas do vindeiro ano, onde xa hai confirmados 2 cruceiros.